Accidente especialmente tráxico que sufriu esta noite un camioneiro na autovía das Rías Baixas ao seu paso polo concello ourensán de Melón. O camión fíxolle a tesoira, quedou atravesado ocupando os dous carrís dese sentido de circulación e a cabina quedou así, pendurada do viaduto a unha altura duns 30 metros. O home de 50 anos precipitouse ao baleiro. E o conductor descoñecemos todavía se lle abriu a porta ca virulencia do impacto ou abriuna el intencionadamente. É unha zona de monte, unha zona de difícil acceso, non hai ningún sendeiro, nin hai nada, pois tuvemos que facer oco na vegetación, na maleza, para poder primeiro facer a inmovilización do corpo e o posterior rescate. Boas tardes, mércores 13 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. Esta mañá houve un accidente marítimo na costa de Cambados, na entrada da ría. Un barco pesqueiro deportivo pasoulle por enriba unha dorna. O tripulante da embarcación máis pequena resultou ferido. É un veciño do Grove de 60 anos. Inicialmente foi trasladado ao Hospital do Salnés e despois derivado a UCI do Montecelo. A Garda Civil xa abriu unha investigación para aclarar as circunstancias do accidente e confirmar se houbo algunha neglixencia. Marcha a ambulancia e había unha lancha, unha Grauner con dous motores que debeu ser a que estaba no accidente. E despois vimos chegar a Zodia da Mar de Galicia, a da Xunta, remolcando unha embarcación que era aquela que está aí no varadero, é unha dorna desas de andar a pescar, os chopos, supoño que estarían aquí pescando por fora e terían o golpe. Estaba a miña filla por aquí, ali diante, tuvo que dicirlle a un que non me días, que levaba un cuchillo. Leva unha pistola e tal, era o que escapaba hacia onde fomos preferiblemente por o máis peligroso, non? E nada, collémolos aí a 100 metros, a 3 deles, cacheámolos, preguntamos pola pistola. Coitelos, pedras e mesmo unha pistola de aire comprimido son algunhas das armas que se empregaron nesta liorta, rexistrada no concello lugués de Foz. A pelexa tivo lugar na rúa a plena luz do día para a sorpresa da veciñanza. Axentes da Policía Local e da Garda Civil retiveron e identificaron 5 mozos implicados no incidente. Hai unha operación en marcha da Garda Civil que a toda agora saldouse con 2 detidos e rexistros en varios domicilios no centro de Pontevedra por distintos roubos. Suponse que se trata dunha banda moi activa que se desprazaba por toda a provincia. O despregamento de axentes non pasou desapercibido na zona. Llegó un furgón de la Guardia Civil en el que ya se intuía que podía pasar algo porque venían equipados con los trajes antidisturbios, cascos y demás. Después llegó otro coche camuflado de la Guardia Civil, después llegó otro coche de civil en el que ya se vio que bajaba un agente y un par de chicas y me intuí que iba a pasar algo. Sacando papeles, llevaban unas cajas y al final salió con un chico detenido. E hoxe imos falarlles tamén dun sector a alza nas nosas rías. A recollida de algas para alimentación é xa un importante recurso económico en Galicia, sobre todo agora que o marisqueo pasa por horas baixas. A Confraría da Illa de Arousa é unha das que máis toneladas descarga e estes días está en plena recollida. Vamos aos vegetales, legumbres e tal, isto que temos aquí ao lado nos poden aportar igual nutrientes básicos que nos fan falta. Isto todo é vitamina, todo. Ten silicio, ten ferro, que fase ou tortillas de bocame, de correa, para os calamares, como foran calamares, están estupendos. Un camioneiro faleceu esta madrugada nun tráxico accidente na autovía das Rías Baixas ao seu paso polo concello ourensán de Melón. O home de 50 anos precipitouse dende unha altura duns 30 metros. Cristina. O camión quedou atravesado en todo o ancho da calzada, ocupando os dos carrís de circulación, o que obrigou a cortar o tráfico este treito da autovía entre a Cañiza e Melón. O dramático deste accidente é que o condutor non faleceu como consecuencia do impacto, senón o precipitarse ao baleiro desde a cabina que quedou pendurada nun viaduto a unha altura duns 30 metros.
Esta é a imaxe coa que amenceron os habitantes desta casa de Melón, a cabina dun tráiler pendurada do viaduto da autovía. Ocorreu de noite, algo antes das 5, pero non foron conscientes da situación ata que se ergueron pola mañá. Xa vin aquí que había moitos, debía ser a policía, moitos luces azules, e pensei que fora o accidente que fora aquí. Pero sí que despois miramos por arriba, vimos que o camión, Dios, que mal. O condutor do camión, un veciño de Cortegada de 50 anos, caeu desde a cabina. A cabeza tractora queda pendurada sobre o viaducto e o conductor descoñecemos todavía se lle abriu a porta ca virulencia do impacto ou abriuna el intencionadamente. A intervención máis urxente foi para localizar o conductor. A zona onde caeu non ten fácil acceso e os bombeiros tiveron que habilitar un camiño para os sanitarios que finalmente só puideron certificar o falecemento. É unha zona de monte, unha zona de difícil acceso, non hai ningún sendeiro, nin hai nada, pois tuvemos que facer oco na vegetación, na maleza, para poder primeiro facer a inmovilización do corpo e o posterior rescate. Tamén estiveron os servicios médicos. O tráiler que circulaba baleiro tras descargar en Vigo fixo a tesoira e quedou atravesado na vía, ocupando os dous carrís en sentido Ourense. Unha dúcia de camións que circulaban tras el quedaron atrapados ata que os axentes de tráfico os reconduciron á saída máis próxima. Quedaron retidos 12 camións que os sacamos marcha atrás, habilitamos un transfer entre as dúas plataformas e os sacamos marcha atrás e desviámoslo sentido Vigo. Foi precisa a intervención dos bombeiros do Carballiño e dun guindastre de gran tonelaxe para liberar a vía. Tamén se tiveron que ocupar de controlar unha fuga de gasóleo ao perforarse un tanque polo impacto. Debaixo xusto da ponta hai un regato que estamos intentando que non chegue o gasoil a ese regato. O tráfico en sentido Ourense foi desviado pola Nacional 120 entre a Cañiza e Melón ata que ás 12:15 quedou liberado o carril esquerdo. Outro accidente, o do kamikaze da Coruña do Luns, segue traendo cola. A única detida é a muller a que arrestaron ese mesmo día e non polo accidente en sí, senón porque xa tiña unha orde de busca e captura previa. O condutor, o único con cargos por este sinistro, está en liberdade despois de pasar unhas horas no hospital. Non había tal rotura de cadeira. Tan só as mascaduras propias do golpe. Non chegou nin a estar detido. Tan só acusado de delictos contra a seguridade viaria. Os outros dous homes que ían no coche están identificados, pero en principio non terían responsabilidade no caos xerado polo xa famoso Ibiza Vermello. A accidente marítimo en Cambados, un pesqueiro bateu cunha dorna á entrada da ría. Hai unha persoa ferida. Que se sabe do seu estado, Alejandro? Por lo que sabemos atomadamente que se está a recuperar na UCI de Montecelo. Os feitos aconteceron a primeira hora desta mañá na entrada da ría e por razóns que aínda se están a investigar, unha planeadora bateu contra esta dorna que poden ver agora mesmo en directo, pasoulle literalmente por riba deixándoa totalmente esnaquizada na zona da popa. A persoa ferida trátase do mariñeiro que ia nesta pequena embarcación, foi rescatado polo outro barco implicado neste suceso, foi trasladado ata Porto e de aquí ao hospital. Agora mesmo, como ben dicíamos, atópase recuperándose na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Montecelo con feridas de diversa consideración. Despregouse un amplo operativo conformado por Salvamento Marítimo, tamén Gardacostas de Galicia e axentes da Policía Local e da Garda Civil. Vimos chegar a Zodia da Mar de Galicia, a da Xunta, remolcando unha embarcación que era aquela que está aí no varadero. É unha dorna desas de andar a pescar os chopos, supoño que estarían aquí pescando por fora e terían o golpe, non sei nada máis. E hoxe, terceira xornada do xuízo polo parricidio de Muros. Desta volta, axentes da Policía Xudicial describiron o crime como brutal. Aseguraron que a vítima tiña o cranio desfeito por mor dos machadazos que recibiu. En canto ao acusado, manifestaron que non presentaba ningún síntoma de intoxicación e describírono como unha persoa moi fría. Tenía el cráneo completamente destrozado. No se lo puede describir de otra manera. O sea, se llegaban incluso a apreciar en el cráneo marcas lineales del arma utilizada en ese golpeo. Yo creo que nos encontramos con un escenario tan bestial en los 34 años, 30 y pico que llevamos de servicio. Brutal. La palabra es brutal. O sea, había tanta cantidad de sangre que era difícil buscar un hueco donde no desplazar cualquier tipo de sangre.
Así describiron os axentes da Policía Xudicial da Garda Civil o que atoparon no domicilio cando se dispuñan a reconstruir os feitos. Atoparon o cadáver do falecido na cociña da vivenda onde convivía a vítima co seu fillo, acusado de matalo a machadazos. José seguramente vio venir el primer golpe. Eso es un golpe de protección. Por la posición que tiene el cadáver de José, estaba sentado en esa silla. El cuerpo está encima de una silla, pues estamos convencidos de que José estaba sentado en esa silla y vio venir el golpe. El golpe lo tiene aquí en forma de S, es un golpe que llega al hueso. Contaron tamén que cando chegaron ao domicilio, o investigado explicoulles que uns sicarios entraran na casa, que mataran a seu pai e que a él lle fixeran un corte na faciana. Cuando le produces daño a una persona que conoces, digamos como después que te serenas, entre comillas, después de lo que ha pasado, y no quieres ver lo que has hecho, la única manera de no ver lo que has hecho es tapar a la víctima. Entonces, un poco se desmontaba la película esa primera de que dos sicarios entraron en la vivienda. Fotografaron o acusado e nas súas prendas atoparon salpicaduras de sangue. Fotografiamos sus manos completamente llenas de sangre, la mirada es correcta, la sensación que nos daba que era una persona muy fría y con totalmente tranquilidad. Declararon tamén por videoconferencia os GEAs da Garda Civil, que foron os que atoparon a bolsa na que estaba machada no fondo do peirao de Esteiro, en Muros. Os axentes da Policía Xudicial precisaron que, para desfacerse desa bolsa, o acusado buscou unha zona onde, malia que haxa baixa mar, segue habendo auga para que, supostamente, o mar a arrastrara cara a outro lugar. O xuízo continúa mañá coas probas periciais. Víano en titulares a pelexa en Foz en que estiveron implicadas 5 persoas cunha pistola de aire comprimido e un coitelo polo medio. Foi en pleno centro da vila a media tarde, coincidindo coa saída en varios centros escolares. Os implicados foron identificados pola policía local, que abriu dilixencias que serán remitidas ao xulgado de Viveiro. A tranquilidade que calquera tarde se respira nestas céntricas rúas de Foz viuse alterada por unha lea en que os implicados exhibiron armas. Somos un pueblo bastante tranquilo. Non, menos así pola tarde, ás 5 da tarde. Aquí, que nunca houve destas cousas, extrañase todo o mundo, pero non estamos libres. Foron os veciños os primeiros en intentar mediar e os que alertaron á policía local de que viran coitelos e unha pistola. Os coches baixaban e eles non se preocupaban de que viñan os coches ni nada, metíanse polo medio. Eu hasta lles dicía pola ventana, pero que os van coller os coches. Tiñan que parar os coches, eles non paraban. E un deles levaba pedras, arrebolaba pedras. Había incluso armas de fuego, unha pistola e un cuchillo e cousas desas. A xente enseguida nos empezaron a decir o que vai vestido de amarillo leva unha pistola e tal. Era o que escapaba hacia onde fomos preferiblemente por o máis peligroso, non? E nada, collémolos aí a 100 metros, a 3 deles, cacheámolos, preguntamos por a pistola e decían que non tiña pistola. Bueno, un deles ao final veus a boas, expliqueille o que lle podía pasar e acompañoume e vimos onde a deixou tirada. Tratábase dunha pistola de aire comprimido cunhas características que a primeira vista fan difícil diferenciala dunha arma de fogo. Mentres que non as vexas claramente, non sabes se é real ou non, porque son pistolas metálicas, dunhas, xa digo, símil, exactamente símil. O único que cambia, claro, a zona interna, que en vez de, por outro lado, non se pode portar na vía pública. Levaban tamén un cuchillo, outra das partes, e, bueno, tamén habían amenazado con unha pedra, un deles, o típico altercado entre xente, podíamos decir, bueno, con problemas, normalmente no mundo da droga. Non foi este o primeiro incidente que os implicados protagonizaron en Foz. A policía local redactou un atestado por portar armas e falta de respeto ás forzas de seguridade, que será remitido ao xulgado de Viveiro. Non foi un secuestro. Estes días falamos dun home que aparecera ensanguentado no enlace da autovía do Morrazo en Meira e que dicía que fora secuestrado. Pois ben, segundo as investigacións da Garda Civil e da Policía Nacional, o home subiu voluntariamente ao coche na Praza de América en Vigo e coñecía os que o levaron e supostamente lle deron unha malleira. Os investigadores atoparon onte o vehículo e localizaron nunha casa ocupa a muller que iría tamén no coche. A principal liña de investigación apunta a un posible axuste de contas por un suposto roubo. 2 detidos e rexistros en varios domicilios no centro de Pontevedra por distintos roubos. Supónse que se trata dunha banda moi activa que se desprazaba por toda a provincia.
Os arrestados quedaron en liberdade, pero a investigación segue aberta. Hola, buenas. No, gracias. Nada que comentarnos nin polo interfono nin cando baixa á rúa e grábanos. Sae do portal no que onte pasaba isto. Operación especial da Garda Civil moi cedo, cando a cidade aínda non espertara. Estaba en la ventana entre las 7 y 7:30 de la mañana y de pronto llegó un furgón de la Guardia Civil en el que bueno, ya se intuía que podía pasar algo porque venían equipados con los trajes antidisturbios, cascos y demás. Después llegó otro coche camuflado de la Guardia Civil y al poco rato pues bajaron del coche camuflado y de la Guardia Civil muchos agentes totalmente equipados antidisturbios, incluso con este aparato para tirar la puerta. Movimento fora e tamén dentro do edificio. Subieron hasta la tercera planta, que se notaba por las luces de los policías y porque iban encendiendo, y a partir de ahí unos gritos, golpes y demás. Conforme pasaron as horas e a Rúa San Antoniño foi cobrando vida, a expectación aumentou. Sacábamos el perro por la mañana, tenía la Guardia Civil parada justamente aquí delante del árbol, y ha estado un rato como largo. Y estuvo fácil hasta las 8 o 9 de la noche. Están pasando cosas, entonces la gente de aquí del barrio, pues quieras o no, nos enteramos. No piso que registraron viven 3 persoas, 2 delas un mozo e unha moza esperaron na cafetería que está en fronte a que marchara a Garda Civil. O terceiro foise con eles. Estaban sacando papeles, llevaban unas cajas y al final salió con un chico detenido, no iba cubierto, o sea, sé que era alto y nada más, joven. En total foron 2 os detidos, o segundo noutro punto da cidade. Están investigados por unha vaga de roubos en toda a provincia. Coméntase que da casa sacaron aparellos electrónicos, pero non hai datos oficiais da operación. Ambos quedaron en liberdade á espera de que avance a investigación. Así de felices e tranquilos andaron percorrendo a contorna da muralla de Lugo estes animais. Son unha decena de xabarís que foron vistos en numerosas rúas do centro da cidade. Percorreron zonas emblemáticas, como Bispo Aguirre, Campo Castelo e mesmo a Praza Maior. De seguida vemos máis sobre a aventura destes animais aquí no Galicia Noticias. Seguen os movementos cidadáns contra a polémica rehabilitación das gárgolas do Hostal dos Reis Católicos. A Asociación de Veciños da Cidade Histórica Fonseca, o Ateneo de Santiago, a Asociación Cultural Casino e a Asociación para a Defensa do Patrimonio, a Patrigal, levaron o caso ao ICOMOS, que é o Consello Internacional de Monumentos e Sitios. Remitíronlle un escrito para poñer en coñecemento deste organismo, encargado de promover a conservación do patrimonio cultural, a grave alteración que se produciu coa restauración das gárgolas que dan á Praza do Obradoiro. Solicitan unha avaliación independente sobre a posibilidade de revertir esta actuación e a busca de alternativas. A muralla de Lugo ten numerosos visitantes cada día, o que xa non é tan habitual é que veñan do monte, como estes, vexan. Esta manda de xabarís andou ceiba pola contorna do monumento romano nestas últimas horas, unha decena de crías de xabarís que se achegaron a pleno centro da cidade para percorrer algunhas das súas rúas máis emblemáticas. Mesmo os viron descubrindo a Praza Maior. Non é a primeira vez que un destes animais entra en zona urbana, aínda que a maioría das veces faino en barrios máis próximos a espazos naturais, como o Paseo do Miño ou o campus universitario. Desta vez andaron polo todo o centro da cidade. As biotoxinas paralizan a produción de mexillón en Galicia. Agora mesmo só unhas 200 bateas permanecen abertas nas rías galegas. Mercedes. Si, todos os polígonos bateeiros, agasos da ría de Ares e Betanzos están pechados pola presenza das biotoxinas. Trátase dun episodio importante que tamén está afectando os polígonos de ostras e os bancos marisqueiros de especies como a meixa, o berberecho, a navalla ou o longueirón. Esta marea vermella paraliza a produción do mexillón en Galicia nun momento clave da campaña, cando o produto comezaba a recuperarse, despois de que o sector xa tivera
que afrontar outro peche en novembro e os temporais do pasado inverno que causaron graves perdas. O peche por toxina preocupa no sector, xa que previsiblemente alongarase uns meses, polo que podería chegar a haber desabastecemento nos mercados. Das máis de 3.400 bateas autorizadas para o cultivo do mexillón, 3.200 permanecen pechadas neste momento pola presenza das biotoxinas, unha situación que lle afecta a práctica totalidade dos polígonos bateeiros. Temos pechados nas Rías Baixas a maior parte da Ría de Arosa, concretamente as zonas 1, 2 e 3, a maior parte da Ría de Pontevedra, concretamente as zonas 3, 4 e 5, e a maior parte da Ría de Vigo, concretamente as zonas 1 e 2. É dicir, é un episodio importante. E no sector medra a incerteza porque non saben cando van reabrir os polígonos. Esta marea vermella paraliza a produción de mexillón nun momento clave da campaña, cando o produto comezaba a recuperarse e tras un período de inactividade longo. As toxinas non son necesariamente malas, nós convivimos con elas desde que cultivamos o mexillón. O problema das toxinas é cando son demasiado prolongadas no tempo. Se duran os períodos que se esperan, en primavera e en outono, forma parte do proceso natural do cultivo, non ten problema. O problema é cando duran demasiado tempo. Esta que vimos de pasar do outono chegou máis alá da campaña de Navidades e houve moitísimos mexilloeiros que perderon a campaña de Navidades. Enlazouse cos temporales de inverno, co cual houve moitas pérdidas de mexillón. Basicamente, a duración no tempo que máis nos pode prexudicar. Os niveis de toxina que se están a acadar son importantes. Preocupa este peche a máis porque podería alongarse e mesmo provocar desabastecemento nos mercados. Sí, eu creo que vai a quedar desabastecido o mercado, entrarán produtos mexillón de outras zoas. É un problema porque neste momento o mexillón estaba gordísimo, era unha moi boa noticia porque estaba collendo carne, estaba no seu mellor momento desde fai anos. Preocupan os niveis de toxina, pero no sector lamentan tamén outros problemas que veñen padecendo desde hai meses. Este ano o maior problema que estamos tendo, xunto con outros que erramos de outros anos, é o tema da cría, é moi escasa. Non creo que a xente este aparellada ao 50% aínda en estas fechas. As analíticas estánse a realizar como é habitual todos os días e desde o sector confían e agardan que este episodio remita para poder retomar a actividade o antes posible. A recollida de algas para alimentación é xa un importante recurso económico nas rías, sobre todo agora que o marisqueo pasa por horas baixas. A Confraría de Illa de Arousa é unha das que máis toneladas descarga estes días está en plena recollida. A campaña comezou con atraso, pero avanza a bo ritmo, Iria. Si, os mergulladores da illa apañan ata 6 tipos de alga. Agora, por exemplo, están en plena descarga de guacame, que collen por encargo de unhas empresas que despois as procesan en conserva ou deshidratadas para vender a Centro Europa e Asia, xa que aquí a asignatura pendente sigue a ser a de tela incorporada na dieta como superalimento que é. É un furciño. Así se recollen as hortas de algas no fondo do mar de Arousa. Quítalo pola cañota, cando está na pedra, e córtalas, e mételas no cope. Non un cope ganchado aquí no cinto, e vai botando. Estamos esperando a que medrara a alga, que era moi pequena, veu con moito retraso, e agora estamos collendo todo xunto, o que non collemos antes, e medrou agora todo de repente. Van con atraso, pero as expectativas son boas. Noutro tempo as algas só se usaban como fertilizante, pero hoxe son un recurso en expansión. Na illa empezaron con 12 embarcacións e hoxe son 23. Diversificar o marisqueo cara a recursos específicos, xa que a situación do marisqueo non é moi boa e o das algas é un recurso que podemos explotar, xa que hai moitísimas algas aquí nas nosas rías gallegas. Traballan baixo pedido dos compradores, pero teñen uns topes de recollida e uns talles que compre respetar polo ben de todos. As algas son como as ervas, un ano hai, outro ano non hai. Miramos de coller o grande, para que quede o pequeno para ir collendo para o mes ou así. Temos 6 tipos de alga, empeza sobre €1,40, €1,60 a alga máis cara que temos, tamén é a que menos hai, é a que mellor sabor ten, que lle chaman o codi, unha alga percebe. E despois pode variar de €1,10, €1,20 a leituga de mar. O baleiro en conserva ou deshidratadas case sempre rematan no estranxeiro. Aquí falta costume de comelas e iso que están cargadas de nutrientes. Isto todo é vitamina todo.
ten silicio, ten ferro. Vamos aos vegetales, legumbres e tal, isto que temos aquí ao lado nos poden aportar igual nutrientes básicos que nos fan falta. Aquí fase tortillas de wakame, de correa, para os calamares, como foran calamares, están estupendos. Verduras mariñas apañadas de xeito artesanal, coas que as confrarías buscan seguir a frote nuns anos especialmente duros para o marisqueo. Hai unha lea en Ares por mor dunhas árbores centenarias. O Concello pide aos propietarios que as corten porque invaden a vía pública e son inseguras. E os donos, co apoio da asociación Apatrigal, demandan que se protexa este patrimonio natural. Son 8 árbores de grande porte, calculan que superan os 30 metros de altura e os 200 anos de idade. O meu tataravó, 1872, comprou a finca, xa aparecían como o linde da finca, aparecen na escritura, sí, notarial. Entón, por lo menos en 1872 xa tiñan un bo porte. O caso é que dende hai anos son motivo dunha tirapuxa entre eles e o Concello de Ares. Requírenos para que fagan un mantemento das árbores para garantir a seguridade na zona. Nos, cando o Concello dixo que había perigo, pois o primeiro que fixemos foi preguntar a un especialista porque tiñamos medo que fose certo. E nos dixo que estaban en perfecto estado de saúde. Evidentemente, hai que mantener estas cousas, non se pode deixar que ocupen a vía pública e estas cousas. Cortamos continuamente, contratamos a unha pá, o sea que non poden decir que non hacemos nada. Pero a cousa foi un paso máis alá. Os propietarios din que o Concello os conminou a facer unha corta completa. Que os cortemos e arranquemos os tocóns e as raíces. Claro, agora os veis moi no borde, non estaba tanto. Foron comendo. O interés non é que as árbores estén ben cortadas, sino ampliar. Di que decidiron facer público o caso para tentar defender este patrimonio e están dando a batalla tamén no xulgado. Ten 200 anos vivos. Pero que cousa de 200 anos vivos hai aquí, ao redor? Se todos os árbores as cortaron, se todos os xardines caeron, se todo o edificaron. Es que é unha pena. Ao estar o expediente aberto e xudicializado, dende o Concello declinaron facer declaracións. Explican que en todo caso non se trata de exemplares protexidos e o que se demanda é un mantemento que garanta a seguridade. A Asociación pola Defensa do Patrimonio Apatrigal entende que este conxunto debera catalogarse como formación de árbores enlleiras de Galicia para protexela e recoñecer o seu valor histórico e cultural asociado á vila de Ares. De seguida imos a Pontevedra, que rende homenaxe a Virxe de Fátima cunha alfombra moi especial no Santuario das Aparicións. Está feita con cunchas de mexilóns, berberechos e ameixas, por unha asociación de Bueu que xa amosou a súa arte no Vaticano e no Museo Raíña Sofía. Hoxe o día grande no Santuario de Fátima en Ourense con procesión nocturna é a máis multitudinaria da provincia. Parte cando sae a noite do Santuario do Couto ata a Catedral da cidade e con volta a medianoite. Os fachos e candeas que portan os fieis e a iluminación que acompaña o trono da Virxe no seu percorrido. O Santuario de Fátima foi inaugurado no ano 1962 e está situado no barrio do Couto, o máis populoso da cidade. E tamén se celebra de xeito especial o Día de Fátima en Pontevedra porque ali viviu varios anos unha das pastorciñas de Fátima, Sor Lucía. Precisamente no lugar en que viviu, o Santuario das Aparicións, a Asociación de Alfombristas de Bueu, con cunchas, flores, elaborou un tapiz de cunchas e area que recrea unha das aparicións da Virxe que, segundo a tradición, se produciron ali en Pontevedra. Uns días permanecerá esta creación no patio do Santuario das Aparicións. A figura principal rememora unha das aparicións que a tradición narra que ocorreron aquí. Sor Lucía viu a Virxe de Fátima e o Neno Xesús na súa cela, deste daquela convento das Doroteas. Quixo a casualidade que o retrato do habitáculo sexa case idéntico do auténtico. Es el momento en el que se le apareció la Virgen y el niño a Sor Lucía en su habitación. Y se da la casualidad, porque esto no fue, yo no lo sabía, que la posición de la cama y de la ventana es exactamente como era en la habitación de Sor Lucía. Esta é unha alfombra devocional, non efémera, que se vai conservar probablemente nunha parede. Está elaborada con cunchas de ameixa, berberecho e mexilón, ademais de area coloreada e marmolina.
Hay algunos que son teñidos, o sea, conchas trituradas, molidas y teñidas, pero hay otras que son el color natural de la arena. Entonces, por ejemplo, todo lo que es las tablas es arena tal cual, con su color. Ataulfo estudou as vellas técnicas dos mandalas indios e mesmo adquiriu as súas ferramentas como o chacur e este funil co que soprar a area e deseñar máis delicadamente os debuxos. Contou coa axuda dun equipo liderado por Ara Quiroga. Xa estamos un pouco acostumados de que estes traballos sean valorados e a xente gustalle vir observar, tocar incluso cando nadie os ve, e preguntar, bueno, sabemos que gusta. O Santuario das Aparicións está aberto ás visitas que queiran contemplar o tapiz e convida a todos os que tamén queiran rezar aquí, tal e como pedía Sor Lucía. Es una alfombra porque yo los invito a que vengan a ver, pero es que parece que estuviera bordado con hilo y es con marmolina, con conchas trituradas, tamizadas y pintadas y el arte que tiene Ataulfo que... A asociación dirixida por Ataulfo elaborou tamén outro mural en honra a Maruja Mayo ás portas do Museo Raíña Sofía de Madrid. A un mes da celebración do Arte Lucus, os hotéis de Lugo xa teñen colgado o cartel de completo. A festa de recreación histórica declarada de interese turístico internacional supón ademais un revulsivo para o comercio local, que xa comezou a vender traxes e complementos para caracterizarse de galaicos ou de romanos. O Arte Lucus 2026 celebrarase entre o 18 e o 21 de xuño. A un mes do seu inicio, os hotéis de Lugo xa teñen reservadas a práctica totalidade das súas prazas, o que dá idea do poder de convocatoria desta festa de recreación histórica. Estamos a falar do fin de semana máis importante do ano na cidade, na demanda dos clientes, nótase, porque nós a máis dun mes vistas prácticamente estamos cheos. Queda unha habitación libre, estamos recibindo chamadas, prácticamente estamos denegando todos, lamentando moito, temos que denegar. Declarado de interese turístico internacional, o Arte Lucus supón tamén un revulsivo pro comercio da cidade, en especial para os dedicados á venda de traxes e de complementos para caracterizarse de galaicos ou de romanos durante os 4 días que dura a festa. Falta algo máis dun mes, pero estou mirando xa un traxe de romana para eses días. Temos todo o que poder necesitar, porque aparte temos pieles naturales, traballamos con distintos artesanos de todo Galicia, que é unha cousa que temos moi boa. Por exemplo, os cornos están feitos na provincia de Pontevedra, tallados a mao, a non sei que, logo pois outro en Lugo, en Foz, a vestimenta faise a medida. Ahora lo que se pide son complementos porque ya tienen el traje. Ay, pues bueno, voy a mirar cositas para cambiar un poquito el traje que ya tengo y lo voy a reformar o le voy a cambiar estos complementos o demás. Y luego al final, las últimas semanas es dámelo todo completo porque vengo sin nada y lo quiero todo, vísteme de arriba abajo. Algúns dos comercios mesmo abren locais durante varios meses só para vender traxes pro Arte Lucus, unha festa que atrae familias ou grupos de amigos que incluso fan as reservas dun ano pro outro. No Arte Lucus o que temos é moito cliente que xa ven do ano anterior, que xa nos deixa reservada para o ano seguinte, non? Polo que estamos vendo son clientes moi habituales, que veñen todos os anos e que eso, pois estamos a falar pois por riba as 25, 28 habitacións que xa veñen reservadas dun ano para outro, co cual, bueno, pois aí se nota, non, a importancia do Arte Lucus. A festa galaico-romana por excelencia celebra ademais este ano o seu 25 aniversario. A Coruña súmase por primeira vez a Semana do Patrimonio Invisible, na que veñen participando outras cidades galegas como Santiago, Pontevedra, Lugo ou Ferrol. Unha iniciativa para dar a coñecer espazos urbanos habitualmente pechados ou de acceso restringido ao público. Institucións históricas como o Instituto Público de Educación Secundaria Eusebio da Guarda están na lista dos espazos que estes días abren as súas portas ao público na Coruña. Un sitio pois eso, con moita historia, moi especial e que queremos pois eso, que deixe de ser invisible e que a xente o coñeza. Tras a súa impoñente fachada, a visita guiada dá comezo nunha monumental escaleira que conduce ao Paraninfo.
O salón de actos, con os frescos maravillosos de Román Navarro, as vidrieiras son espectaculares, chaman sempre moito a atención. Polas súas instalacións pasaron figuras relevantes como Carballo Calero ou Casares Quiroga e, por suposto, Picasso. Nesta ocasión, entre quen visita, tamén hai antigas alumnas. Fomos por sitios onde non nos deixaban entrar a nós cando estábamos estudiando aquí. A parte de arriba, ao que é a aula de informática, nunca subira. Pasei 7 anos aquí. Que daquela era femenino e os homes estaban fora esperando a que salíramos. Entón, tiña curiosidade ver de onde salía tanta muller, coñecer por dentro. Pero estou encantada. Nunca subir aquí, Isto para min é novo. É o Observatorio Meteorolóxico dun instituto, un dos tesouros a descubrir nestas visitas. A Semana do Patrimonio Invisible busca democratizar a cultura de espazos singulares facéndoos accesibles. Axuda a xente a coñecer distintos edificios que habitualmente pois non podes entrar ou non podes ver determinados espazos, e axudache pois a chegarte ao patrimonio e tamén a coñecer un pouco a historia. A verdade é que creo que é unha boa idea para chegar o noso patrimonio á cidadanía. Estivo moi ben. Para min, o mellor de todo foi o Paraninfo. Pero tiña ganas de estar porque me falaran do salón de actos. Teño dado a lata moitas veces, a ver se vamos un día e tal, e bueno, pues, encantoume, gustoume moito, Son 10 espazos en total os que se poden visitar na Coruña. As visitas son de balde e as prazas están esgotadas. Iso sí, hai opción de rexistrarse na lista da garda. Ata aquí o Galicia Noticias por hoxe. Quedan xa con Marta Arriba o Telexornal. Grazas, como sempre, por estaren aí e que pasen unha moi feliz tarde.